Ombreiro, no ano 1900, a finales do 40, principios do 41, de tal xeito que me inscribiron no registro a principios do 41, inda que nacín o 22 de diciembre do 40. Pois, hasta os 9 anos, que viñamos para aquí, porque un irmão meu empezaba no instituto, nos maristas, o bachillerato, pois, hasta esa época, vivín ali, estuve ali, fun á escola ali, toda a miña infancia, pois, os recordos que teño son de ali, de Ombreiro. Pois, ao mellor éramos entre 30 e 40, atendíamos un solo mestre, era unha escola mixta, cedida, que se celebraba a escola ali nun local cedido polo cura da parroquia, e a calefacción pois era propia dos pequenos. Cada pequeno, cada certo tempo, levaba un cesto de leña para alimentar a estufa aquela que nos daba calor, unha estufa desas de ferro que estaba no centro da escola. Era alto. O mestre que nos daba a escola era unha persona moi preparada, moi dedicada. Meu irmão, cando veu para aquí e se examinou, pois, o primeiro examen que fixo foi de matrícula de honor, o sea que ben. Usábamos a enciclopedia de... non recordo agora como se chamaba, probablemente era a enciclopedia Albert, sí. Eu viñenme, os pequenos continuaban hasta os 14 anos na escola, pero xa viñenme para aquí aos 9. Aos 9, pois, cambiei de mestre e de escola. Como non había daquela, pois, estes colexios que hai hoxe, para os pequenos de menos de 10 anos e tal, pois, fun a unha escola que había ali na calle do Sol, chamaban entonces, que é de San Froilán, a escola do pai de don Jesús Yáñez, do que foi médico despois aquí habitual. Deume el escola, deume el clase tamén. Bueno, nos xogos, pois, os pequenos, os rapaces, pois, o xogo fundamental era a billarda nos camiños nas rúas de ali, que bueno, tiñamos que parar cando pasaba o ganado, cando pasaban as persoas, pero despois continuábamos. Xogábamos xa o balón, xa había algún que tiña un balón, e no brao, pois, en canto segaban a erva dos prados, pois, xogábamos nos prados. Moitas veces non coa aquiescencia do dono do prado, pero, bueno, sempre íbamos cambiando de prado e buscando alternativas, non? Do río xogábamos cos célebres batuxos, pois, da xente da pesca, pois, cando tiñamos un rato libre, pois, collíamos e íbamos pro río ou po monte tamén. O monte, había pastores na aldea que levaban a pastar as ovellas ali. Entón, pois, falábanse, era toda a xente nova a que iba, e aos pequenos encantábanos, claro, ir ali, ir a dar unha volta polo monte, levábanse os cas, levantábase algo de caza, aquilo era un espectáculo. Por os pequenos, o monte e o río era unha delicia. Aprendíamos a nadar todos, como autóctonos todos, sin mestre de ningún tipo para aprender a nadar, pero os máis grandes enseñaban aos máis pequenos. Non recordo que houbera nunca ningún susto entre os rapaces da aldea polo tema do baño. Se houve nunha ocasión unha desgracia con un pequeno que colleu un batuxo deses, marchou solo, se ve que envolveu a corrente, e encontraron augas abaixo, pois, fallecera, pero en toda a miña vida foi o único caso en que houve un disgusto no río. Eu tiña 10 anos, 12 anos, ca morte dunha irmá que quería moitísimo, era Lucita. Ela vivía, atendía a meu tío, que era cura, e iba polas parroquias, de vez en cando cambiábano para parroquias distintas e tal. E eu iba detrás, pasaba os veraos con Lucita, e aí creouse ese medo, porque era tamén unha
os nenos e as nenas criábamos a mogollón no barrio, nos Chavos, neste caso en Monforte, na Rúa da Estrela, e había unha parte así moi rural, oscura, ao lado do Regato, un río que tiñamos ali, e os grandes contábanos contos de medo. De tal xeito que eu, cando era de noite e regresaba a casa, non tiñamos luz, a escaleira era unha escaleira oscura, e eu tiña medo de subir, quedábame no portal hasta que chegaba meu irmão ao mellor a 1 da mañá, porque ele iba, bueno, había un bar, había moita comunicación, cantábase moito nos bares, e eu estaba ali encollidiño e non podía subir as escaleiras porque me aparecía algo, pois ao mellor unha ánima, ao mellor algo que eu non podía controlar, incluso co neno, ca fantasía que tes de neno. Despois, miña irmá Lucita morreu, como decía, e eu tería 12 anos. Como eu estaba tan unido a ela, aquelo para min foi unha das épocas así da miña vida que me quedaron tamén moi gravadas e que sufrín moito porque non o expresei. Entón era un neno que estaba tragando unha morte de leucemia, 20 anos tiña, era guapísima, todo o mundo admiraba, e claro, de repente que desaparece a min, eso foi unha cousa tremenda. Pois eu tiña a obsesión de que se me iba a aparecer. E aquelo torturoume moitos anos da vida, porque quería moito, pero tiña medo a que se me aparecese. E, bueno, e con Lucita houve unha... Eu aprendí moitísimo con ela, porque era unha muller especial, facía de todo, era moi alegre, todo o mundo a quería, nas parroquias os mozos estaban namorados, todos dela, eu celábame dos mozos. E a ennoviou así un pouco con un, e na casa do cura, evidentemente, non podía haber ningún tipo de mozos para a sobrinha do cura, e ela, como teña un carácter alegre, tiña sempre moito conflito con meu tío, que era da vella guarda, non? Un cura así moi metido no seu catolicismo, na etapa franquista, e era feroz todo iso, e había moito conflito. Unha vez estuvo o mozo, porque meu tío estaba fora, e estivo o mozo con Lucita abaixo, diante da porta, había como un hall, era na Broza, un sitio que tamén teño moi grabado porque era realmente delicioso e a comunicación que tiñamos, os nenos, os maiores, era moi grande, nas mallas, en todo o que se facía, colectivamente. E eu debía estar na casa que estaba ao lado da Rectoral, chega un momento que volvo a casa e vexo xuntos. Entón, ela asustouse moito, e cando se foi o mozo, ela díxome: "Isto que viche nunca lle podes contar nin ao tío, nin a ninguén. É unha cousa de que se ti o gardas, vámonos a entender moito, vamos a ser moi amigos." E así aprendín o que é guardar un secreto dunha persona se queres guardar o seu amor, porque eu no fondo queríalle tanto que era un amor realmente tremendo. E nunca lle contei eso, máis que en casos así, agora fago realmente públicamente, non? Pero nese aspecto, cando alguén me contaba algo e dice, incluso despois, nos anos, cando vas coñecendo xente, cando tes unha actuación política e todo eso, nunca para min, cando me dicen isto non se pode cantar, eu eso non o fago, baixo ningún concepto. Complicóuseme cando foi no 75, que aquí houbo detencións tremendas, ca morte de Franco, e, bueno, aquí enchironáronnos a varios que estábamos montando realmente toda a etapa nacionalista, e, bueno, houve un momento cando foi xa todo aquel problema con Reboiras e tal, que nos detuveron, eu estuve en tres días aquí na policía. Foron terribles, porque foi con tortura con 2 que viñeron do País Vasco. Bueno, non era unha cousa así grande, pero era mazando constantemente e todo eso. Eles estaban asesionados ca célula que tiñamos, quen a compoñía, e non dixen absolutamente nada. Pero máis que por outra cousa é porque eu tiña moi fixado que cando hai unha cousa secreta eu teño que respetala.
matouse hasta que eu era un mozo xa grande. Ya aprendín eu a matar. Eu sou un matarife aficionado hoxe, estou aprendendo. Pero xa recordo que sendo mozo, ali viña sempre un home que se chamaba Alberto, que traballaba con meu pai, e era o que mataba. Os nenos, cando éramos pequenos, eu recordo que non nos deixaban ver, claro, pero mirábamos de gateira, había, onde escapaba, non sei se vos acordáis, un flaco ia nas escaleras normalmente, na miña casa era así, e por ali mirábamos, por ali escapaba o gato. E mirábamos e ali mataban, pero depois xa sendo mozo, xa unha vez que había, éramos, na casa éramos entre meus irmãos, un cuñado xa meu, e varios homes ali, e había que chamar un home para matar. E non podía, ou estaba enfermo, non me acordo, era un... E dixenlle eu a meu pai, pero tú, mato eu, tú é como vas matar tú? Tú non sabes matar, sí, tú díceme e eu mato. Moi ben, pois atrevo, e ali empecé a miña vocación de matarife. E é unha historia que ainda hoxe que estou de cura en Cervantes, ainda estou perfeccionando, pero xa vou matando máis. Ese día tomábanse, creo que ese día tomanse as frevas, ou tomábanse frevas ou algo así, aqueles cachos de carne que se quitaban me parece. E os roxos e as fillos, eu creo que os roxos eran os 2 ou 3 días, o día que facíamos chorizos ou algo así, pero non me vagan moito cá. E as filloas o día siguiente tamén, filloas. Xuntábase moita xente, bueno, claro, pero para as mulleres da casa era un traballo, porque había que levantarse cedo para quentar, para ferver a auga, non era como a hoxe, que andara con butano, había na caldeira, había que ter cuidado con... E eu recordo ir matar algún, cando éramos así, pero poucas veces matábamos na miña casa, depois ali na casa dun veciños, algunha vez fóramos a axudar, máis que axudar, bueno, estabas por ali. Eu recordo que os partes, non sei se eran todas as casas, pero na miña casa, desde logo, cando chegaba meu pai, o parte era algo sagrado, que os nenos marchaban, non nos gustaba nada, era unha cousa. Escuitábase os partes, escuitábase o fútbol e esas cousas que o deporte, así, tamén se escuitaba algo. E, pois, supoño, pero sí que eran famosas, pero a mí non me chamaban a atención aquelas radionovelas que había de Matilde Conesa, non sei, sí que recordo que as mulleres sí que as falaban moito, e sí que as escuitaban moito, escuitábase moito, hasta que chegou a primeira televisión a Meira, ali ao Carballós, entón eu recordo que aquilo sí que era un espectáculo, porque había o fútbol, pero xuntábase todo, medio pueblo se xuntaba no carro, depois xa viñera para o Abello, ou xa viñera antes para o Abello, e xuntábase ali mogollón de xente, había que poñer bancos para os nenos, e era unha cousa hasta aquela, depois a radio supoño que iría a menos, non sei, depois xa como 13 anos marchei, xa me vin máis o seminario. Recordo de ir ao cine, e non sei se a primeira, ou a segunda, ou a terceira, ou a cuarta, mareeime. Sí, de todo, pois un mareado perdido. Porque daquela, eu que sei, supoño que sería o medo, mas eu mareábame nos coches tamén, supoño que sería a falta, porque non se marean nos coches casi naide, pero daquela os nenos mareábamos moito. E no cine, eu acordo unha vez que me mareei, e acórdome que unha película de romanos, así, que me gustara, pero non me faga moitas preguntas de por qué, nin por qué non, só sei que... Pero íbamos toda a xente, iba toda a xente ao cine, íbamos todos, os nenos estábamos, e as personas maiores, sí, acórdome deso. Que era como ir á misa, casi. Iba un regueiro de xente, cando salía un regueiro de xente. Si yo rigiese ese gran paseo lucense de la muralla, no exagero, uno de los más hermosos paseos del mundo, señalaría en él 2 o 3 miradores. Yo recuerdo una infancia feliz, muy feliz, muy feliz. Y claro, tuve mucha suerte también porque nací en una familia con recursos y yo al ser la nieta más pequeña me decía siempre mi tío José, que fue el último casi en morirse, me decía, íbamos a verte a San Roque.
y no te dejamos que te pusieran los agujeros de las orejas. Qué animalada era esa de que te iban a la niña nuestra de todos, porque claro, como fui la nieta más pequeña, pues me iba a ver bañar. Y les pareció mal que me fueran a eso, que de ninguna manera. No fue posible, los tuve que hacer yo a los 17 años, con un poquito de hielo por detrás y una agujita, y me salieron bien. Pero no dejaron ponerme los pendientes hasta esa época. Fui mi perico. Yo no fui, ¿qué va? Muy perico. Y muy avanzada para aquella época, no te vayas a creer tampoco, porque no fui cosas así de decir, ay, pobrecita mía que está en casa. No, salí siempre, y siempre que pude, pues viajé. Ay, si el domingo de Ramos no te cortan las manos. Ese era el estribillo, teníamos que estrenar algo, alguna cosa. Tengo, el otro día descubrí, andando revolviendo, del Capitán Trueno. Bueno, después todas las novelas que nos daban, incluso los seriales por la radio, que eran todos finos, buenos, sí, pero sobre todo me gustaba mucho todo ese tipo de lecturas del Capitán Trueno. Bueno, Ulises, la Odisea, esos los tengo muy guardaditos como en paño porque me encantaron. Para una mente joven, pues ver los viajes de Ulises o leerte a Homero. Yo la verdad es que me gustó siempre esa clase de literatura. No novelas así, porno, cosas de esas así feas, no me gustaron nunca. El cine me encantaba. También te tengo que decir aquí, que no nos oye nadie, tenías que ir al cine si querías cogerte de la manita, porque por la calle no podías. Entonces, ¿dónde cogías la manita? En el cine. O sea que también muchas veces no sé si sería la película o sería por estar pues con el novio o con los amigos y eso. Pero me gustó siempre el cine. Todos, me gusta más. No siendo las de guerra. Las de guerra no lo soportaba muy bien, no me parecía normal. Aquello de matar por matar y cosas de eso, no me siguen gustando hoy. La televisión, hoy que pone tantas muertes, tantas cosas y eso, yo creo que no nos está haciendo tampoco un favor. Porque no lo ponen además ni como fue, ni como... No, lo cambian como quieren. Y claro, los que ya tenemos años sabemos que a lo mejor la cosa no era así, pero de todas maneras no, a mí matar no mato ni una mosca. No me gusta, no me gusta. Me disfrazaba siempre, tengo muchos disfraces, sí, y me gustó siempre disfrazarme. Cuando era concejala me disfrazaba e iba a bailar con las personas que estaban bailando en Frisa. Se juntaba mucha gente, allí muchas personas que venían incluso de los pueblos, vienen a bailar ahí, que es del ayuntamiento. Entonces, pues bailaba y le preguntaba cómo lo hacía la concejala. Cuando me decían que bien, me quedaba muy contenta. Cuando me decían que tenía que ponernos aquí unos faroles, o se quejaban. Decían, no, es que teníamos necesidad de unos bancos. O sea, me contaban todo y tomaba nota, claro. Y después era el regalo que les hacíamos un poco, eran los bancos, o había mucha condensación al haber tanta gente, porque a lo mejor había 300 o 400 personas bailando. Entonces había condensación y claro, se ponían los cristales mojados y todo, y terminé poniéndole los aspiradores y demás, y bueno, bien. Pero era la forma mejor de eso, y luego me conocían casi todos. Lugo es hermosa ciudad, la muralla es grandiosa, con sus torres altísimas. La plaza tiene mucho empaque, y la catedral y su claustro son imponentes. La muralla de Lugo, que según dicen es de origen romano, en algunas partes es soberbia. Desde sus torreones, que tendrán, creo yo, 10 o 12 metros de altura, se descubren hermosos panoramas. Unha pelota que facíamos nós con trapo, non sabes? Envolvendo o trapo, cando chovía, aquilo, fíjate tú, non? O que poñemos de portero pobre del, non? Porque pegáballe na cara ou onde lle pegara unha empapada de auga, era unha cosa terrible.
En vez de unha cosa con aire, imagínate, maciza e chea de auga. Puas! Non? E despois había outro rapaz que entre el e eu facíamos uns carricoches, que chegamos a facer un que tiña 2 metros de largo con un tablón que tiña unha casa que dara das obras do chalé, no? Que de facer ali, moi gordo e tal, e moi largo, e puñémoslle unha cosa, unha tecnología cojonuda, non? Con unha cosa de isto de cadena, como tiñan os coches, o coche do pai, del, luces para pola noite, e aquelo baixando desde o hogar de produtor hasta baixo onde tíamos noso chalé, que habería, que te diría, un kilómetro non, pero 500 metros podía haber. A velocidade que coñía aquelo era un crimen, como alguén salía do chalé, imagínate, lo vamos por diante, non? E ao final tiña unha curva que aquelo paraba unhas berzas que sempre caíamos nas berzas aquelas, non? E en Ramón Montenegro, onde vivía eu. Mas ben o peón, pero eso xa era que íbamos, porque eu tiña varias pandillas, tiña pandilla dali de Ramón Montenegro, outra que era San Roque, digamos, aquelo con San Roque, que cos tiragomas e con pedras e tal, apedradas, non? Contra os de arriba e os de abaixo, non? Os de arriba e os de abaixo, os que se poñeran do outro lado, non? E depois a do centro, que era a da Plaza de España, non? Que aí íbamos cos peós afiados, te contei outro día, cos peós a punta afiada, e entón Manolo Borrego e esta xente, abríamos o peón pola mitad, non? Tiraba yo, non sabes, en vez de tiralo para xirar, era para abrirlo pola mitad, non? E outro iba chorando co peón, coas dúas mitades, que éramos pequenos, non? Non sei, teríamos 8 anos ou 10, e íbamos moi atrasados, eso que te dicía antes, moi atrasados en moitas cosas, non? E alguna cosa igual iríamos adelantar, porque todo atrasado non se pode ir, non? Digo eu. Había algún fenómeno que, fíxate tú, que co tiragomas, o páxaro estaba colgado, o sea, estaba parado unha chisma no alto, non? E salía no voo, e o tipo seguía na trayectoria e paf, e dáballe co tiragomas, que eso era un Buffalo Bill total, non? Imagínate. Menudo habilidade, non? Para xa darlle... Bueno, pero daquela chegamos a ter tal habilidade, por exemplo, poñemos botes, non? Clá, como estos que disparan, e dábamos os botes como nada, bueno, eso xa, facilísimo. Pero eso de darlle no voo a un pajarraco pequeniño, non? Menudo... Había un tipo que facía, non? No instituto. Bueno, é que tínhamos unha cosa de pequenos, era unha cosa de romper os cristales dos maristas e eles romper os nosos do instituto, non? E entón, cobraban ao revés, cobraban non os que rompían, sino os do instituto, non? E xa te digo, don Delio cobraba doble, non? En vez de por cada cristal, cobraba doble. 2 cristales. Un por rompelo e outro para o seguinte, como decías tú, non? Non é? A meu pai non o decía porque senón habería un conflito de aí a miña nai decía, non o podía ver a don Delio, non, miña nai. E iso que tiñan ves ali en Friol, non sabes? A miña nai tamén, non? Tiña por aí un certo parentesco, non sei que lejano, pero según miña nai, moi lejano, que era cosas que se dicían así daquela, non? Cada non conviña unha cosa... Sí, pero moi lejano, moi lejano. Ui, eso sí, pois a moito, porque eso sí que o tiñamos antes, os picos de libertad, sobre todo aquí en San Ciprián, que podías salir á calle, xugar co que quixeras, irte a donde quixeras, eso sí, libertad de xugar, teníamos outra cousa, pero libertad para xugar uns con outros sí que a tiñamos. E xugar, pois mira, despois da corda, chamamos a corda pois a saltar, non? A comba, que lle dicen agora. E despois estaban eses xogos, porque era por temporadas, unhas veces tocaba unha cousa, outras veces tocaba outra. Dibuixar nos suelos, por exemplo, porque é un metro, a semana,
E que máis había o paraguas, o caracol, facendo marcar todo estas cousas así no suelo, logo con unha lousa ou un algo, ibas saltando e marcando e contando e midindo, bueno, non sei como lle chaman ese xogo. O caracol era de ir venga, venga, e saltando e dando e volvendo a saltar, cada vez, canto máis largo, máis grande, máis difícil. Despois estaba o da corga e despois estaba... Que a ver, tamén había o... Estuve vendo agora unha competición, nosotros aquí chamábamos o caño, pero chamanlle a billarda, aquí chamábamos o caño. Pois tamén xugábamos a eso, facíamos un burado no suelo, atravesábamos un trozo de esto, nos levantábamos e pegábamos. Aquí iso tamén se xugaba, claro, os pícaros xugábamos, pois nosotros mirábamos e tamén xugábamos. Despois no xugar, no, os pícaros eran os pícaros e as pícaras eran as pícaras. Podíamos ir comentar algo ou falar algo, pero no, xugar non. Xugar non se podía xugar cos pícaros, os pícaros tiñan que estar un pouco máis as pícaras, un pouco máis separadas, non como hoxe, non, que va. Totalmente distinto, non hai nada que comparar, Home, sí, claro, eso sí. Sí, a veces aí ao mellor nos mercábamos máis todos na auga, sí, bañándonos, sí. Me acordo de na cetaria, mi madre, nosa piscina era a cetaria, cando non había marisco, claro, que estaba vacía, todos nosotros ia a nosa piscina e ali, bueno, e no muelle, claro, bueno, en todas as playas, en todas as playas. Donde mellor estuvera o día, según o día estuvera, así íbamos para a playa que mellor quedaba o tempo. O vento era o que máis nos fastidiaba, ou se era no da nordeste, pasábamos para a outra. E senón a caosa tamén, en principio a caosa era do noso todos, máis ben, empezouse coa playa da Caousa. Pero despois xa fomos un pouco máis grandes, xa abarcábamos todas as playas. Íbamos a todas, tanto que estuveran os veraneantes como que non estuveran os veraneantes. Porque aí había tamén un poquinho de, o mellor, de separatismo. Na playa que hoxe chamamos do Torno, que antes era, ahora chamanlle o Torno esa playa, pero antes era a playa da Concha. Despois estaba o Torno, que é o Torno, a desembocadura do río, despois estaba o Miramar, que era o Miramar, e ali tamén estaba o Tostadero. Despois do Tostadero viña a playa do Muelle, que era a playa do Muelle. E Cubelas, a Caosa, e da Caosa era onde nosotros, digamos que os nenos do pueblo, en aquel entonces eran os que onde empezamos a bañarnos. Despois xa nos mezclamos e xa fomos indo todos, pero en un principio non nos mezclábamos tampouco cos turistas. Deixámonos ir solos e claro, pois a playa de máis confianza quizá fose a Caosa, para ternos así solos bañando, porque aí logo miraban e estaban ou non estaban, o sea, da preocupación deles. Pero despois xa, aos ser máis grandes, tamén nos deixaban máis autonomía para nosotros. No es que la banda de Lugo tenga sus programas muy a la orden del día. El pueblo estima especialmente los números bailables y cuando no son posibles, los popurrís. En todo caso, los pasodobles son siempre muy bien recibidos.